é circular, verdad? E no outro extremo ten como dentes, verdad? É alargado e ten como dentes. Toca, identifica, mira. Como teño agnosia visual, costa moito reconocer os objetos. Ten problemas para ler, para escribir e para facer sumas e restas. Pois estou aquí en Alace porque tuve un daño cerebral, porque tuve unha muerte súbita, estuve moito tempo sin oxígeno no cerebro. Realmente son os seus ollos, non polo tema de que el lle falla a vista, senón polo tema de que non procesa a información do que ve. Sin embargo, retén moi ben a información de agora, do daño hasta agora. Porque Manu pasou de ser unha persona que era un empresario, de ter millóns de conocidos e amigos, non ter a naide. Solamente a mí. Son dedicadas 24 horas a él e chega un momento que hasta descuidas a túa propia vida. O donde está, o quién es. Nos continuamos o que fai a sanidade pública. O trato totalmente distinto. Ali son números, aquí son personas, temos trato coas súas familias, choramos con eles, reímos con eles, sintes o dolor que teñen eles, tamén as alegrías, entón o trato totalmente distinto. Non quero decir que non se traballe ben nos hospitales, que tamén é necesario, porque aparte os collen na etapa máis inicial. Pero, bueno, co mellor debería de haber máis profesionales no hospital e dar unha rehabilitación un poquinho máis largas. Vivimos os tres dunha pensión que cobra Manu, que a final de mes tens que facer números para pagar centro, hipoteca, luz, un círculo, unha rutina, un daño, realmente, a ver. Valo asumindo co paso do tempo, pero é difícil.